temos aquí na mesa, por se queredes escoller, unha guía que fixemos a área de minería de Ecologistas en Acción, de como defenderse ante a amenaza de proxectos mineiros. Un proxecto mineiro ou cualquier proxecto extractivista son todos iguais, o sea que se a ledes, veredes que, excepto algunas particularidades dos proxectos mineiros, o resto é igual que o tema que temos aquí co Celta, ou que o tema que ahora sufrimos moito da eólica, ou calquer outro proxecto extractivista. Se trata de ir e arramblar co que hai, sacar beneficio dun ben común. Hoxe presentamos esta guía e aproveitamos que temos a Son para que nos fale en especial da desobediencia civil. Logo vemos paso por paso, na forma moi lixera, pero isto, porque os dades conta de que o que hemos andado nós como comunidade, como as augas, tal, é un traxecto que han andado antes moitos e que están andando moita xente para poder defenderse de proxectos como este. En este caso, unha cidade deportiva ou tal, pero un proxecto extractivista, como pode ser unha mina, como pode ser unha macrogansa, como pode ser cualquier cosa que contamina, que te deixa, que cando se marcha, o que deixa é unha zona desbastada, un desastre ambiental, e se han levado a riqueza que había para outro lado. E que moitas veces nos enganan, como sempre, cos postos de traballo. Postos de traballo, vai que a xente vai traballar, vai ser riqueza, os opoñedes ao progreso, eso é transversal. Entón, Son nos va a falar agora das accións de desobediencia civil, de como organizarlas, de que necesidades, de que requisitos son importantes para facerlas, e logo, se tal, retomamos un pouco esta guía e dentro dela podemos ir vendo que cosas fixemos, que cosas se fan, vemos un pouco no espello de lo que fan por todo o mundo para resistirse aos proxectos extractivistas. É que todos, seguramente, todas, xa algunha vez, ou ben participástedes, ou ben, polo menos presenciástedes, accións de desobediencia civil. Eso estamos todos seguros. Non? Porque é algo que leva moito tempo, digamos, incluso miles de anos, pero polo menos moito tempo, na forma na que nos relacionamos e, sobre todo, na que abordamos o problema principal, que é o que trata a desobediencia civil, é como nos relacionamos co poder. Non? Entón, en Vigo, obviamente, hai moitísima historia de movimentos laborais, sindicais, que usaron moitas das técnicas, non? Que se asocian á desobediencia civil, e hai unha historia aí moi longa que seguro que coñecedes de perto. Entón, para empezar, quero falar de algo que é moi importante. En primeiro lugar, do que é desobediencia civil ou acción non violenta e do que non é. Vos estades aquí porque xa chegastes a un punto onde outros canais que existen de protesta, de reivindicación, de acción, digamos, frente a algo que percibides como unha xustiza, ou se esgotaron, ou están próximos a poder esgotarse, ou existe o risco de que non den, digamos, os resultados, non? E moitas veces fálase de dous, non sei, queres apartar ti para atrás ou eu para diante para que nos vexamos aí, non, que non sei se estás falando así. Moitas veces fálase de dous tipos de formas de abordar os conflitos que temos nas nosas sociedades. Unhas son as que se chaman as vías institucionais. As vías institucionais inclúe moito do que levades feito, incluindo as accións judiciais nos distintos ámbitos, contencioso, penal, as accións, digamos, administrativas, os recursos, todas as accións, digamos, de tipo xurídico, pero tamén moitas accións que de por sí nas sociedades máis ou menos abertas, máis ou menos democráticas, normalmente non se entenden como acción non violenta, como poden ser follas de asignaturas, peticións, ese tipo, digamos, de canais institucionais polos quais a cidadanía, digamos, temos acceso a protestar, non? Frente a certas cousas que non nos parecen ben ou que, digamos, queremos combater. As accións de desobediencia civil ou as accións non violentas son distintas das vías institucionais. Que sean distintas non quere dicir que non sexan mutuamente, que sexan complementarias ou que moitas veces se usen como parte dos mesmos movimentos. De feito, na guía da que vai falar un pouco despois Cristóbal, fálase dos dous tipos de estrategias. As estrategias institucionais, que son importantes, que hai que loitalas, que están aí, e despois outro tipo de técnicas de resistencia, non?
O que é importante entender de que se tratan as técnicas de desobediencia civil é que, digamos, abordan o que é a esencia do poder. É algo que parece moi abstracto, moi filosófico, pero que é moi importante entender para ter unha comprensión de como funciona isto e de como mellor usalo e adaptalo a cada contexto, porque non hai dúas loitas que sean exactamente iguais, incluso en movimentos que teñen, digamos, moita traxectoria, problemas máis ou menos parecidos, nunca hai dúas loitas iguais. Hai unha idea, é unha idea que ás veces nos entra por aí, pola orella e tal, que é que o poder ven de arriba, non? Que o poder é algo pois, que está nos consellos, na xunta, nas diputacións, nos tribunais, e que ese poder, digamos, está de alguna forma encarnado ou digamos, ubicado pois, nestes sitios e daí, digamos, mana e non somos simplemente xente que ten que acatar o que sale deses sitios onde identificamos que está o poder, non? Entón, esta é unha idea que ás veces os teóricos falan da idea do poder como algo monolítico, non? Como un bloque de granito, e está aí, ese é o poder, e daí salen as ordes, e nós temos que acatar, e iso é un pouco a idea máis generalizada de como funciona o poder. Hai unha xente que manda, e unha xente que obedece. Esa xente que manda está aí nuns sitios, e, digamos, non temos outra forma senón que intentar quitalos de aí, non? E ás veces as formas de intentar abordar os conflitos e sobre todo cando vamos ás ideas da luita armada revolucionaria e a idea de usar a violencia responde a unha maneira de entender o poder que ten que ver con esa idea de que o poder está en certos sitios e en certas persoas e daí, digamos, é onde emanan as decisións o exercicio dese poder, non? Entón a idea é vamos tomar ese sitio, vamos tomar o Concello, vamos tomar o Parlamento, vamos tomar estes sitios. Nas formas institucionais, pois sería a través das eleccións, non? É, digamos, o combate por votar a uns e poñerse a outros, e depois, a través da violencia, pois as guerras, os golpes de Estado, digamos, todas as formas de digamos, intentar cambiar quen está no poder e poñer o outro. A non violencia e a desobediencia civil como teoría, como idea, como filosofía, parte de que esa maneira de entender o poder é errónea. Entón, a non violencia parte da idea de que o poder, a base do poder é a obediencia da xente e a vontade da xente de acatar as ordes que se lle dan. Entón, isto é moi importante porque a esencia da non violencia é cuestionar digamos, socavar as bases dese poder. Entón, a idea, para eu intentar explicarme, reforzar a idea do poder que hai desde os principios da non violencia é que quen exerce o poder só o fai na medida en que os que obedecemos e cooperamos e axudamos e participamos. E no momento en que se deixa de cooperar, de que se deixa de obedecer, se deixa de facer todas as cousas que facemos, o poder, digamos, non pode exercerse, vale? Cae, colapsa, non ten, é unha entelequia, entón só funciona na medida en que os que obedecemos. E obedecer, ás veces parecenos que é algo inevitable, que é algo que, digamos, non temos outro remedio e só podemos facelo, non podemos desobedecer. Hai moitos motivos para non desobedecer, podemos ao mellor tratar algúns, pero o fundamental é entender ese matiz, non? De que, digamos, o poder só é efectivo, só pode facer o que pretende, o que quer impoñer, incluído o que quere facer aquí, na medida en que nos aceptamos que temos que seguir, digamos, esas ordes, que temos que obedecer e que temos que cooperar. Sin xente que coopere, sin xente que obedece, eso non funciona. Remarco e paro aí porque algo é a base moi importante. Cal é o principio dunha loita non violenta, dun movimento de desobediencia civil? Socavar esas bases que ten o poder e socavar esas bases de obediencia, de complicidade, de cooperación e de axuda que ao final, dunha forma ou de outra, toda a xente estamos dando para que quen está no poder poida efectivamente contar cos recursos humanos, cos recursos económicos, ca legitimidade. A legitimidade é algo extremadamente importante, porque a legitimidade non é intrínseca, non é algo que está necesariamente nas institucións, só está aí na medida en que nos consideramos que as ordes que se dan, que as decisións que se toman e se pretenden impoñer son lexítimas. Entón,
os movimentos de desobediencia civil céntranse en retirar esas fontes de poder de quen o está exercendo. Esa é a base, digamos, das loitas non violentas, sexan por un asunto local, como pode ser un proxecto destructivo, sexa para acabar cunha ditadura, ou para conseguir a independencia dun territorio colonizado, ou para acabar ca discriminación racial, co apartheid, co que sexa. Sexa o que sexa o conflito, o problema, a injustiza, a esencia da non violencia é socavar a idea de que, digamos, temos que cooperar, temos que participar e que temos que colaborar cunha determinadas institucións ou persoas ou líderes que están tomando decisións injustas e que perxudican, digamos, a unha maioría social ou incluso a unha minoría. Entón, dito iso, como se fai iso? Como se fai esa transformación, non? De ter unhas situacións de injustiza na que, digamos, a xente acepta esas decisións injustas porque non se atreve a cuestionar o status quo, non se atreve a, digamos, enfrentarse a quen está tomando unha serie de decisións. E aí entran os métodos, digamos, da non violencia e a forma que usa os movimentos non violentos para intentar converter a xente cara a súa causa, para que a xente participa e sexan participantes activos. Hoxe estamos aquí un grupiño moi pequeno de persoas, non? Tal vez as que tedes máis interés ou as que o día de mañá o mellor tedes que organizar un movimento deste tipo. O interesante dos movimentos de desobediencia civil, eu creo que isto é algo que vos xa experimentastes cando convocastes manifestacións, cando convocastes todo tipo de accións de protesta, é que nos movimentos de desobediencia civil pode participar todo o mundo. Que se pensades na idea da loita armada, das guerrillas na selva, non está para todo o mundo. Non está para os nenos, non está para a xente que o mellor non anda para eses trotes ou xente que simplemente non se quer arriscar. Nos movimentos de desobediencia civil hai espacio para que todo o mundo poida participar. E o desafío dos movimentos organizados é conseguir que un número suficiente de persoas que o mellor nun determinado momento lle dá un pouco igual ou que está apático ou que non acaba de decidirse na súa opinión ou que opina que, bueno, o mellor non é tan malo, que esa xente se pase ao vosso lado e que esa xente participe nas accións, non? Se pensamos nunha liña, nun continuo, nun espectro desde a xente que, o mellor das que estades aquí, da xente máis implicada, que levades anos peleando nunha causa, ata a xente que está no espectro contrario, os promotores da iniciativa, os seus cómplices institucionais e empresariais, judiciais incluso. No medio hai moitísima xente, algún ao mellor simpatiza con vos, está por aquí, outra ao mellor dalle un pouco igual, outra está ao mellor máis aliñada cos intereses de quen, porque lle convén, non? Estar a favor de quen o mellor lle convén, e un pouco o desafío e o obxectivo desas loitas é cada vez gañar a máis persoas cara ao vosso lado, cara máis perto, a xente que estaba totalmente a favor dun proxecto destructivo, co mellor empece a pensar, o mellor realmente non me compensa a largo prazo apoiar eso. A xente que o mellor estaba dubidosa, pois que pase a estar en contra, e a xente que o mellor está en contra, pero que non está implicada, que pase a ser participantes activas e que pasen a estar aí ao pé do cañón e a implicarse, non? E para iso hai moitísimas accións, e moi distintas. E as accións é importante entender o abanico, o espectro de cousas que se poden facer, porque ás veces vémonos impotentes e sentímonos impotentes. Queres algo? Pois ide, é por ali. Ás veces sentímonos impotentes porque só coñecemos unha parte pequena do tipo de accións que se poden facer. Ás veces pensamos, pois, facemos unha manifestación. Unha manifestación non é fácil organizar unha manifestación, mellor somos poucos, e mellor damos unha imaxe de que non temos apoio. Entón, unha primeira cuestión que calquer grupo que seriamente este considerando organizar unha loita non violenta é entender o espectro de accións que están disponibles. Nos conocemos algunhas que son as máis sonadas, que son as que aparecen na televisión, que son as que vimos
desde que somos pequenos en distintos movimentos sociais, políticos, as que, digamos, se usan con máis frecuencia, pero hai moitísimos tipos de accións distintas. Cada unha ten máis sentido ou menos sentido nun determinado sitio, nun determinado momento, e tamén en función da forza que ten un movimento nun momento concreto, non? Hai un momento no que mellor un movimento pode facer unha convocatoria para unha manifestación de masas, hai outros momentos no que mellor iso non é viable, non? Ben, porque non é o caso probablemente aquí, non? De que hai moita represión e que iso pode non funcionar, entón vaise por outro tipo de accións distintas. En xeral, só por darvos unha idea xeral, depois, bueno, con Cristóbal podemos mirar onde encontrar, non? Cal é, digamos, todo ese tipo, esa caixa de ferramenta non violenta. No ano 1973, un investigador que fixo un traballo dos máis completos que se fixeron sobre o asunto, no ano 73, el identificara 198 métodos. Fai uns anos alguén fixo unha actualización diso, xa eran 300 e pico, non? Iso só para ver como tamén os métodos cambian, e cambian, obviamente, ca sociedade, cas novas tecnoloxías, e ca creatividade, non? Pero o que sí continúa é, digamos, os tres tipos de métodos esenciais. E quería presentárvolos para terdes unha idea, digamos, da amplitude deses métodos e que pretende, que pode facerse con cada un deles. Un primeiro grupo de métodos son os que se chaman os métodos de persuasión e protesta. Os métodos de persuasión e protesta son os máis coñecidos, os que seguramente estades fartos de usar, que van desde as manifestacións, as sentadas, as concentracións, o uso, imprimir folletos, folletear, casi todo o que seguramente aquí xa se fixo. Ese tipo de métodos teñen tres obxectivos principais. O primeiro é comunicar á sociedade cal é o problema, non? Cal é a injustiza, cal é o conflito, por que existe esa incomodidade, non? Moitos deses métodos nas nosas sociedades incluso máis ben encaixan dentro do que se chamarían os mecanismos institucionais, porque digamos que ninguén se arrisca en Vigo, en Pontevedra, en Mos, nestas alturas, por asinar unha folla de asignaturas, en principio eso non che vai levar a estar nunha cárcel, o mellor en Rusia ou en China ou noutro sitio, o mellor dependendo do tema, che é máis complicado, non? Pero é, digamos, por un lado, comunicar á sociedade cal é o problema, por outro lado, comunicar a xente que potencialmente se uniría ao movimento que existe, que se pode unir, e por outro lado, primeiro é comunicar ao oponente, o sea, con quen tes un problema, pois que saiba que tes un problema con ele. O segundo, comunicar á xente que o mellor está afectada e pode participar. E, en terceiro lugar, a sociedade en xeral, pois que saiba que ese é un problema no sitio, non? Todo este tipo de técnicas normalmente tamén se usan para as outras, non? O sea, ti vas facer unha ocupación dun terreno, non? Ou outro tipo de intervención de outra natureza, eso implica un traballo de comunicación, de divulgación, que estarían nesta parte. Ben, un segundo grupo de técnicas son o que se chaman os métodos de non cooperación. Entón, non cooperación, como o seu nome indica, implica deixar de cooperar con determinadas institucións políticas, económicas ou sociais, como forma de, digamos, expresar ese malestar e tamén cambiar, digamos, a situación que hai, non? Nese sentido. Normalmente divídese nesas tres categorías: non cooperación económica, vale? E aí entra desde as folgas, non? Que é unha ferramenta típica, e hai moitos tipos de folgas distintas, de greves, non? Entran os boicots, non? Boicots que é, digamos, deixar de comprar ou deixar de pagar impostos ou deixar de pagar aluguer. En fin, hai centos de técnicas que, digamos, encaixan nesas categorías. Despois están tamén, falábamos da non cooperación política, non? E aí entramos, pois, por exemplo, na India, non? Cando Gandhi lle pedía a xente que na India traballaba para as institucións
coloniais británicas pois que directamente renunciara aos seus traballos, non? É unha forma de non cooperación política, ou non participar en determinadas institucións, non? Cando en Noruega, por exemplo, estaba ocupada durante a Segunda Guerra Mundial por un regime títere dos nazis, os mestres de primaria e secundaria negáronse a afiliarse aos sindicatos verticais que creou o regime, os equipos de fútbol negáronse a participar nas ligas que creou o regime. Entón son formas de non cooperación, nese caso tanto política como social e como tamén económica, non? Entón digamos, dixíamos que o poder é dependente, é débil e depende da cooperación da xente. As técnicas de non cooperación trátanse de, digamos, deixar de prestar esa cooperación que é necesaria para que o poder poida operar. E o último tipo de técnicas son os métodos de intervención non violenta. Os métodos de intervención o que buscan son os métodos máis disruptivos, son os métodos, digamos, que implican cambiar a maneira na que están funcionando as cousas, non? Por exemplo, para entender o matiz, cando desobedecemos como método de non cooperación política, decidimos desobedecer unha lei ou unha norma que consideramos injusta, iso consideras un método de non cooperación, vale? Entón, por exemplo, se hai non sei cal pode ser un exemplo, unha norma que puidera establecer, vamos pensar no caso do Covid, que temos en mente algún tipo de restricción que considerase injusta, que non quería de seguir, pois entón violades unha norma porque a considerades injusta. Cando, por exemplo, decidides vulnerar unha norma, cometer un acto contrario á legislación dunha norma que é neutral, que a norma en xeral nin vos vai nin vos ven, pero que queredes violar esa norma porque é unha forma de intervir e de mostrarlle ao poder que non ides cumprir as súas normas porque xa non o considerades lexítimo, non? O papel que está facendo, aí estamos falando dunha intervención. Por exemplo, imaginadevos o tema das peaxes, non? Que aquí tamén vos cadra perto. Cando se atacaban as peaxes, non? E non se pagaban as peaxes porque se consideraba que as peaxes ou unha peaxe particular era injusta, é unha forma de non cooperación, nese caso económica. Non vou pagar a peaxe porque é un timo, ou sobre todo os de Morraso, é un timo ter que pagar a peaxe para ir de Morraso a Vigo. En Cataluña non fai tanto, había un dos métodos de protesta era non pagar as peaxes ou pagalas con moedas de céntimo, céntimo a céntimo, pero non porque estaban en contra das peaxes, senón porque era unha forma de protestar por outro asunto, e en concreto de protestar en contra do goberno que daba as concesións para as peaxes. O peaxe era de menos, era simplemente unha forma de poder protestar. E incluso aí tamén vedes o matiz, non? Por exemplo, pagar un peaxe céntimo a céntimo, teóricamente non é ilegal, non? Non é ilegal, ti valo pagar. Outra cousa é que lle leve unha hora a cada persoa pagar ese peaxe. Non pagalo, tal vez che leva unha sanción. Entón, estades conseguindo, por exemplo, o mesmo tipo de disrupción, non? De crear de romper os patróns de conducta dun determinado sitio, pero nun dos casos, en principio, non estades facendo nada ilegal, non? Entón, isto tamén só para ver eses matices, non? Entón, as técnicas de intervención, digamos, son as máis extremas, por exemplo, ocupar un terreno, poñerse diante dunhas máquinas, serían métodos de non intervención, métodos de intervención non violenta. Cal sería o método de non cooperación? Que os empregados da empresa que van a levar esas máquinas excavadoras para facer a obra, digamos, ese día decidiran quedarse na casa. Imaginadevos que estiveran aliñados con vos, pois esa xente non indo a traballar, ou traballando lento, ou facendo que hai algún problema legal de que non teñen un papel que lles fai falta para comezar a obra, é un método de non cooperación, e ás veces poden ser moi sutiles, dependendo da presión que ten quen non coopera para cooperar ou non cooperar, mentras que os métodos de non intervención, digamos, son máis, digamos, que quebran o status quo completamente, non? Que sería, por exemplo, poñerse diante das máquinas, atarse ás máquinas, ocupar un terreno,
incluso o máis extremo, digamos, sería crear unha institución de goberno paralelo. No caso extremo, onde non recoñeces a legitimidade dun goberno, créanse gobernos na clandestinidade, como o caso de Dinamarca na Segunda Guerra Mundial, cando deixa de recoñecerse o goberno como tal, porque, digamos, pasa a estar totalmente controlado por Alemanha, creas un goberno clandestino e aí, digamos, cambia a legitimidade, non? Isto, con salvedades, pode producirse en distintos niveis sociais. Entón, esas son os tres tipos de tipos de métodos de loita non violenta. Como dixo, estes métodos, o uso dos métodos depende de cada situación, depende da fortaleza que ten un movimento nun momento dado, depende do grado de represión ou da capacidade que ten un movimento de aguantar a represión. E non estou falando necesariamente de pagos, pero ás veces represión económica, non é igual que un movimento sindical teña unha caixa de solidaridade que lle permite aguantar nunha folga durante meses, a cando iso non existe, están máis apretados e o mellor acaban cedendo antes do determinado momento. Entón, ben, hai estes métodos, podemos despois falar máis sobre eles ou darvos máis información e discutir o asunto. E logo, antes de depois deixarlle outra vez paso a Cristóbal para falar da guía, quero insistir nunha cuestión que é fundamental, e isto seguramente xa o sabedes e vai ser redundante. Ás veces, os movimentos non violentos, seguramente se pensades nos casos locais ou casos a nivel mundial, de outros sitios onde houve, ás veces funcionan, outras veces non funcionan. É certo que a tendencia é que cada vez, polo menos os comparamos cos movimentos violentos, haxa máis movimentos non violentos e sexan máis eficaces, pero hai unha cousa que hai que ter extremadamente clara, porque ás veces pénsase que a desobediencia civil se pode improvisar, e ás veces moitos dos movimentos que usan a desobediencia civil e que fracasan é porque son movimentos improvisados. E calquer movimento que se precie, independentemente de cales son os métodos que usa, o fundamental é a preparación, a estrategia, a organización, o entrenamento, e de que a xente saiba exactamente cal é o problema, que é o que vai facer, como planificar as distintas saídas ou as distintas posibilidades ou o que pode pasar, as distintas hipóteses, e estar sempre listos cos seguintes pasos, non? Dicía Cristóbal antes, non? O cuestión de que ás veces hai manifestacións e de repente viran violentas, non? E pois os organizadores en plan, pois isto que é, agora que facemos, non? E non é raro, e ten pasado, e tense documentado, incluso aquí, como ás veces é o propio Estado, a través das forzas de seguridade, que intenta deslegitimar movimentos metendo, por exemplo, xente provocadores que, digamos, empezan a realizar actos violentos dentro dunha manifestación ou de calquer outro tipo de evento que é pacífico, como forma de provocar unha intervención, de deslegitimalos e de acabar con ese movimento, non? E obviamente, para evitar eso, o que hai é que estar preparados para iso, hai que considerar que eso sempre pode pasar, non só nunha manifestación, en calquer tipo de movimento social, e hai que estar listos para identificar esas situacións e acotalas. Houve fai uns anos xa bastantes, nunhas protestas nas que se rodeara o Parlamento de Cataluña xa en 2014, creo que fora, na altura do 15M, pasara exactamente iso, un grupo de policías resulta que estaban, non sabían que eran por un grupo de xente, empezou a tirar pedras, e daquela que xa toda a xente tiña teléfonos móviles, a consigna era rodear esa xente e empezar a gravalos. Tivera que vir unha furgoneta de antidisturbios a sacalos dali, non? Porque resulta que eran compañeiros. Entón, sempre estar preparados para calquer cousa que poida pasar, anticipar todo o que poida pasar, e planificar e ter unha estrategia a longo prazo, coñecendo, estudando a fondo, digamos, o que é as estrategias, o que funcionou no pasado, o que non funcionou no pasado, e intentar adaptalas a cada contexto local e a cada momento de cada contexto local, non? E iso é, digamos, a mellor receita para que un movimento deste tipo poida adaptarse ás circunstancias, crecer
e adoptar, digamos, as tácticas e as estrategias que máis eficaces poden ser para os obxectivos que teña en cada caso, non? Eu non sei o tempo que levamos, pero casi vai ser mellor que eu pare e que preguntedes por que vos interesa ou que Cristóbal fale un pouco da guía e despois, se queredes, imos aos temas que queirades preguntar e logo, sobre todo, ter claro que esta é unha primeira conversa sobre o tema, é que se isto é algo que vos interesa explorar, isto leva moito tempo, non? Dicían, eu por poñer un símil, xusto antes de acabar, é o movimento de defensa dos dereitos civis en Estados Unidos, non? Para conseguir acabar ca segregación racial no sur de Estados Unidos. A primeira premisa era entrenarse, planificar, ter estrategia, e iso era o fundamental, porque non se trataba de improvisar, tratábase de ter disciplina, ter movimentos ben organizados, ben entrenados, con ideas moi claras do que hai que facer e a onde se quere ir. Iso leva tempo, leva un esforzo. Calquer movimento serio que se pretenda facer isto, para facelo ben, necesita ter claro que hai que pasar por esas fases. Hai que os movimentos non violentos non se improvisan, teñen que ser planificados e con tempo e con dedicación.